Mira, yo soy un máximo responsable. Son contestados de forma absolutamente brutal por el conjunto del sector que deben defender, tienen que marcharse. Pero también se tiene que marchar el portavoz de pesca, porque el portavoz de pesca demostró aquí que está atacando el conjunto del sector de forma continuada. Y yo di un humilde parlamentario de AGE ao que vostede non respeta e di que non sabe nada de pesca, pero ainda que vostede crea que non sepa nada de pesca, o que si sei é que vostede non ten ningún consenso no sector e que, polo tanto, ten que abandonar a portavocía de pesca, cando menos deste parlamento. Por iso, nosotros llevamos a reclamar á Consellería e ao Goberno deste país que empece a tomarse en serio os problemas que ten o sector. E eses problemas non son abrir o campo aos multinacionais. Os problemas fundamentais do sector son aqueles que veñen polas políticas impulsadas, por aqueles que o atacan. Políticas, por exemplo, de destrucción do noso medio mariño, de ataques aos nosos ecosistemas. Políticas de defender en Europa aquilo que ataca o noso sector, de non ser capaz de defender as necesidades de cuotas para a nosa flota ou de defender as necesidades de que unha parte do noso sector estea contemplado nas axudas da Unión Europea. Por eso hoxe les dou a benvida ao lado correcto da forza. O lado correcto da forza era aquela que estábamos facendo moitos para destrozar esta lei que non pode sair adiante. Les dou a benvida que entendan dunha vez por todas que non se pode legislar en contra dunha maioría social. Por iso hoxe tamén hai que reconocerlle o traballo a aqueles que traballaron para que isto poda ser unha realidade. Un sector que tivo que organizarse, que tivo que perder tempo dos seus traballos, que tivo que patearse o país para demostrarlle con argumentos que non era a lei que necesitaba o conxunto do noso mar. E, polo tanto, eles son os que demostraron iniciativa, capacidade, e eles son os que deben dirixir ao noso sector. E por eso temos que avanzar na coxestión do sector do mar, en darlle os verdadeiros protagonistas a capacidade de que sexan eles quen decidan como se quere e como debe explotarse o noso mar. E non consentir máis leis feitas polo clúster da acuicultura, por certo, este sí, instalado en Andalucía, pero aí parece que non lles importou demasiado esta realidade. E deberían explicar por que someteron a este estrés o sector cando dous meses atrás anunciaron a súa paralización para agora anunciar a súa retirada. Tiñan que haberla retirado no momento en que se detectou que era un error fundamental para a economía do país. Por iso, espero que hoxe non teñan excusas para non votar a iniciativa política desta organización que vai na línea que demanda o sector. E por unha vez se ten demostrado que é a presión social, a presión dos sectores económicos do mar, pero tamén a presión política daqueles que defendemos as maiorías sociales, que lles tiñamos a razón e que nos fomos capaces de derrotar esta lei. Pero insistimos, continuaremos expectantes, porque sabemos como se gasta o Partido Popular e moito nos tememos que estean esperando algún truco a volta da esquina. Mais nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Grupo Parlamentario Mixto, señora Martínez.